O 4 de outubro é o Día Mundial dos Animais, así que falemos un pouco deles. Na Biblioteca Infantil, los 100 animales máis famosos de la historia, decía Grimm. Sabías que un dos actores máis famosos foi un can, e que hai un coronel no exército noruegués que é en realidade un pingüín? Este libro presenta-nos o lado máis animal da historia. Na sección xuvenil, animales, con hazañas de los animales máis asombrosos. Queres coñecer os animais máis rápidos, máis altos, máis fortes e máis extraños do mundo? Pois aquí está o libro Guinness dos animais. A que estades a esperar? Na sección de adultos, Museo Animal de Carlos Fonseca. No medio da euforia pola chegada do novo milenio, un museólogo caribeño recibe de parte dunha recoñecida diseñadora de moda unha invitación para colaborar nunha extraña exposición que o levará a unha épica peregrinaxe a través da selva latinoamericana. Entre os libros de non ficción, Centro Oceanográfico de A Coruña, 50 años, 50 especies, e é conmemorativa de los 50 años del Instituto Español Oceanográfico na Coruña. Con motivo do 50 aniversario do Centro Oceanográfico da Coruña, traballadores do centro publicaron unha guía de divulgación científica composta por 50 fichas ilustradas das 50 especies mariñas máis representativa do litoral coruñés. E para os libros da Biblia da Coruña, a inesperada verdad sobre los animales, de Lucy Cook. Sabémolo todo sobre os animais? Os nosos coñecementos sobre eles son realmente científicos? Ou nos deixamos arrastrar por mitos, clixés e falsas verdades? Un ensaio de ciencias naturais instruitivo e moi divertido que fala dos animais, de nós e dos nosos prexuicios e fantasías.